tradicional. Nesta primeira parte, a agrupación folclórica Colexiata do Sar interpreta un foxtrot como peza instrumental e na peza de baile a xota de Meira, recollida na parroquia de Meira en Lugo. Caracterízase polo seu ritmo festivo, o que fixo que fose unha das pezas máis coñecidas da nosa terra a finais dos anos 80. De estrutura sinxela e vistosa, onde a rapidez na execución dos puntos e paseos engádenlle a peza unha maior dificultade.